Concha, 95 anos. Isto sí que é bailar a vida, Claro, que aproveitala. Fixos o 5 de marzo, nada, hai uns días. E hoxe imos non só vivir, senón bailar a súa vida. Dá vostede o permiso para bailar xuntos a súa vida, Concha? Sí, señor, porque os meus fillos o que queren é que pase ben. No te asombres si una noche... Concha, estamos en Lalín. Vostede vive aquí desde hai moitos anos, pero vostede naceu onde ao Galo. Palivin de nena, Vostede onde naceu? nun lugar de Cruces que lle chama Larazo. Estuve en Cruces toda a miña xuventud hasta que me casei. E daquela xa bailaba. Ui, xa bailaba de nena cando estaba en Larazo. Xuntábamos con outra nena como a mí e mira, xa inventábamos bailes de suelto, de bailar ao suelto. A verdade é que non íbamos a moitos bailes que non nos deixaban ir. Ainda estaba para casarme e non podía salir a bailar porque viña o novio ponda min e a noite marchaba e eu daba a cena na casa. Xa tiña mozo. Bueno, tuve, non, pero aos 23 anos ou así, Antes non o tuve. Pero aquel home quería lle bailar. Sí, no, de solteiro bailaba. Cando non quixo bailar foi de casado. A súa primeira cita foi verse bailar marchar. Sí, señor. E despois hasta que nos casamos. Co seu marido que se chamaba... Manuel, Casados, Concha, canto tempo estiveron casados? no 56. Sí? E despois, 50 anos máis, fixemos as bodas de ouro. 58 anos de casados. E aí temos outro pauso de baile. A súa vida pasa tamén por este local de aquí, onde houve unha ferretería que tiña o seu home. A mí non me gustaba a ferretería. E que empezou a meter na ferretería para facela máis súa. Cosas de comer, vajillas, xuegos de café, todo eso. Pero bueno, se lle foi comendo terreno o home. Despois perfumería, bolsos, Mais terreo que lle comeu. tuvo en todo complementos. Tú y yo vamos juntos desde que nos vimos, subimos. Xa te están a aplaudir e ainda non empezamos o baile final, Quen son elas? Preséntanolas. As miñas amigas. Túas amigas. Felisa, Hola, Felisa. Luisa. Hola, Luisa. Hola. Delia, Delia. Luisa. Luisa 2. Celina. Celina. Os dos 95, Concha, celebrástelo ben con ela? Houbo fartura? De maravilla, demasiado. Una boda. Coincidimos todas en que foi como unha boda? Sí. Como vai ser a celebración dos 100 de Concha? Moi boa. Ten que superar moito os dos 95. Ide camiñando que Concha máis eu temos que facer un negocio. Sí, vamos. Chegou o momento da exhibición do baile e necesitamos que o DJ, a DJ que vostede ten na casa que nos poña música. Chame por ela e pídalle o que queira. Esa. Pones música, una bachata.